Bienvenidos a todos y a todas a Cinefilia. Una de las películas da última temporada cinematográfica fue sin dúvida Un poeta de Simón Mesa Soto. Este filme levou-nos a falar da relación entre cinema e poesía. Despois de volver a ver esta reportaxe especial, imos a ver una entrevista cun director que sí que fai cine de poesía, Adrián Canoura. Yo estoy escribiendo un libro. Hay un libro. Yo soy un poeta. Usted es un desempleado. Un poeta, a segunda longametraxe de Simón Mesa Soto, é unha dramedia amarga e moi divertida a vez. O filme, gravado en 16 milímetros, é unha reflexión sobre o mundo artístico que remarca os confins entre a obra de arte e a industria, entre a marginalidade e o éxito. Ubeima Ríos interpreta a Óscar Restrepo, un poeta que malvive en Medellín entre borracheiras e alguna lectura de poesía underground e que busca o rescate a través do talento poético dun adolescente. Però Un poeta non è o único filme onde a poesía e o cinema xúntanse na pantalla. Non falamos da relación estética entre a poesía e o cinema, do cine de poesía ou dos fines poemas, mais ben de como se levou a gran pantalla a poesía ou a vida de poetas. Prima de mi poesía. Yo no le voy a durar toda la vida. Usted se quiere morir. Yo la ayudaría y la acompañaría si usted quiere. Vuelvo a convocar al Club de los Poetas Muertos. Y para luchar, buscar y encontrar. Tengo que hacer más, tengo que ser más. El Club de los Poetas Muertos, do 1989, de Peter Weir, fálanos sobre un grupo de alumnos dun colexio privado da Nova Inglaterra, que, grazas ao seu profesor, o señor Keating, descubren a poesía e intentan descifrar o concepto do Carpe Diem. O filme, grazas tamén a unha memorable interpretación de Robin Williams, obtivo numerosos recoñecementos, entre eles o Oscar a mellor guión orixinal por Tom Schulman. A obra de Peter Weir demostrou que un filme onde se fala de poetas mortos pode chegar a ser un éxito en taquilla. La medicina, el derecho, el comercio y la ingeniería son carreras nobles, pero la poesía, el romanticismo, el amor, son las cosas que nos mantienen vivos. ¡Qué bonita! Tome asiento, señor Anderson. ¡Carpe diem! ¿Qué demonios está pasando aquí? Aprovecha el momento. A directora polacca Agnieszka Holland levou a gran pantalla no anno 1995 Total Eclipse, un biopic sobre a relación sentimental e artística entre os poetas Paul Verlaine e Arthur Rimbaud. O filme, protagonizado por un mofo Leonardo DiCaprio e por David Tewils, en España distribuíuse co infeliz título de Vidas al límite. A vida da poetisa morta sui fida Silvia Plath levouse a gran pantalla no 2023 pola cineasta Christine Jeffs. O filme, como o anterior, resulta ser un biopic bastante convencional. Una película aínda máis narrativa que poética, respectuosa coa súa protagonista, pero distante. It's poetry, page 11. How? I saw the best minds of my generation destroyed by madness, starving, hysterical, naked. Howl, de Rob Epstein e Jeffrey Freedom, é outro biopic, esta vez sobre un dos iconos da contracultura americana, o poeta da Beat Generation Allen Ginsberg. O filme entrecruza a vida do poeta co xuízo por obscenidade, no que se ve involucrado despois da publicación do seu primeiro libro de poemas. We're free!
Me llamo Violeta Parra. Ando buscando una señora que se llama Miguelina, pero no sé dónde vive. ¿Y para qué? Para que me enseñen a cantar. Poetisa, pero tamén compositora e artista multidisciplinar, Violeta Parra foi unha das principais divulgadoras da cultura popular no seu país. Violeta se fue a los cielos do cineasta Andrés Wood é unha sentida homenaxe ao mundo interior da artista chilena. Un biopic rigoroso e apasionado. Como un niño frente a Dios. Eso es lo que siento yo en este instante fecundo. Se va enredando. Usted llegó a mostrar su trabajo plástico en el Museo del Louvre. ¿Y los críticos y el público de París las valoraron bien? Très bien. Como el mujito en la piedra, y ahí sí, sí, sí. Ya, camine. El que busca siempre encuentra. Imagínese la Universidad del Folclore en esta carpa. La creación es un pájaro sin plan de vuelo que jamás volará en línea recta. Eso es lo que siento yo en este instante fecundo. Se va enredando, enredando como en el muro la hiedra. Pero no se asuste porque no le voy a preguntar su edad, ¿eh? No, no se preocupe si yo puedo decir mi edad. Qué bien. ¿Qué edad tiene? Uy, no me acuerdo. Il giovane favoloso, do direttore italiano Mario Martone, relata a breve vita do poeta Giacomo Leopardi, desde a sua formación na biblioteca paterna de Recanati ata a sua última residencia en Nápoles. O filme é un biopic bastante ben logrado sobre un dos filósofos e poetas máis importantes do romanticismo italiano. Io non ho bisogno di stima, o di gloria, o di altre cose simili. Io ho bisogno di amore, di entusiasmo, di fuoco, di vita. Another one. When you're a child, you learn there are 3 dimensions: height, width, and depth. Like a shoebox. Then later you hear there's a 4th dimension: time. Patterson de Jim Jarmusch è una pellicola de ficción, na que o cineasta homenachea a poesía, e concretamente a cidade de Patterson, que viu crecer aos poetas William Carlos Williams e Allen Ginsberg. O filme é un canto a belefa do cotián, a través dos ollos sensibles dun conductor de autobuses, interpretado por Adam Driver. Una divertida comedia negra de Simón Mesa Soto. Dolor ha sido materia prima de mi poesía. O filme colombiano Un poeta de Simón Mesa Soto, protagonizado por un extraordinario Ubemar Ríos, leva de novo a poesía a gran pantalla, esta vez en forma de dramedia. O igual, un poeta reflexiona sobre o mundo artístico, remarcando os confins entre a obra de arte e a industria. É unha historia máis dun poeta triste que intenta escribir un poema feliz. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran prazer de ter connosco o cineasta Adrián Canoura.
cineasta que non é de Ourense, pero afincado momentáneamente en Ourense. Que tal, Adrián? Moi ben, gracias por invitarme. Gracias a ti. Acabas de estrear hai pouco o teu filme documental, Fomos ficando sós, un filme que se pudo ver como estrea principal, inicial, no IDFA en Ámsterdam. Agora, dentro de pouco, vais estrear tamén aquí en España no Festival Punto de Vista, en Pamplona, en Navarra. Que tal? Contame un pouco deste proxecto que unha viaxe íntima, podemos dicir, intimista, que fixeches a través tamén das grabacións do teu pai, unha viaxe física e tamén cinematográfica ata o Gran Sol, non? Pois sí, total. Bueno, respecto ás proxeccións, pois nada, moi contentos, a verdade, de poder ter estreado no IFA en Ámsterdam, que, bueno, moitos seguidores do programa seguro que o escoitaron alguna vez. É un dos festis así como de máis referencia do documental que pode haber, non sei, en Europa, no mundo incluso. Así que moi contentos. E nada, agora o paso a vir a España, no Punto de Vista, tamén un festi de moi boa referencia documental, no que, bueno, se buscan proxectos así como un pouco máis fora do documental tradicional, entón, bueno, está moi interesante todo o que propoñen nas súas edicións. E respecto á película, pois, bueno, sí, un pouco o que acabas de dicir ti, básase un pouco o punto de partida dese encontro do material grabado por meu pai, que estaba, bueno, olvidado no fallado da casa, eran unhas cintas, bueno, de diferentes épocas, como dos anos finais dos 80s, 90s e 2000, bueno, grabacións amateur, que todo o mundo así que puido ter unha cámara de uso doméstico, neste caso, bueno, pois meu pai deulle por levála ao mar, facer algún rexistro cotidiano, que, polo que falei con el e polo que se ten falado na casa, claro, eran rexistros totalmente, bueno, amateurs de rexistrar isto que pasaba un pouco no barco, a vida diaria dos mariñeiros, que desde un punto de vista, bueno, cinematográfico en sí nunca tuveron un valor e aí quedaron como esquecidas hasta que, bueno, as descubrín, empecé a digitalizalas e eu sí como que vin que había aí como un material como moi interesante, bueno, a nivel humano, a nivel incluso etnográfico e antropolóxico, de toda esta viaxe a través das décadas, de como se foi transformando o mundo do mar, do traballo, das persoas, das súas relacións co medio, os métodos de pesca, e despois tamén unha relación, pois eso, máis íntima de pai e fillo, de toda a evolución que tivo el, pois mira, desde que empezou a gravar, que tería máis ou menos a idade que estou tendo eu agora desde que empecé co proxecto, e agora mesmo que el xa é un adulto xubilado e eu, bueno, un pouco empezando a miña carreira cinematográfica. Sí, que a película, a verdade que te comentaba antes, xusto de encender as cámaras, que é unha das películas que se te quedan sedimentada, non? Moitas imaxes a mí, por exemplo, despois de uns días de ver a película, me volvían esas imaxes, porque ademais o filme ten como un ritmo moi hipnótico, é como unha especie de sesión de hipnosis de psicoterapia, non? Que un pouco, quizás, fixeches isto un pouco, este linguaxe para conectar un pouco co teu pai, non? En certa medida, quizás. Sí, foi un pouco que comentábamos, ten estes dous niveles do físico, a fisicidade do mar, do barco, todo este mundo máis, non sei, como non sei que calificativo poñerlle, pero bueno, como moi visceral, non? Tamén esta mitificación dos mariñeiros ao Gran Sol e tal, e despois estaba esta capa máis humana, co meu pai, de buscar un pouco esa unión ou esa comunicación que faltou. O sea, a película non é unha búsqueda tampouco de ningún, non sei, un trauma ou un drama, mas, bueno, ese acercamento que nunca se produceu como moi asiduo, porque evidentemente a xente que poida ter familiares que se dedican ao mar nesta arte, bueno, traballos moi lonxanos na distancia, Gran Sol, nas zonas de Irlanda e das Illas Británicas, moito tempo no mar, entonces, bueno, a comunicación e o estar en casa sempre é complicado, entón, bueno, ese acercamento por aí que se produce na película, e tamén o traslado de todo este cóctel de cousas un pouco ao poético tamén, ca referencia de Manuel Antonio,
que eu sempre tiña claro como, bueno, claro o que, non? O como foi o difícil atopar ese punto de como chegar a esa poética a nivel de imaxe e de son tamén, e de retratar un mundo así como moi físico, de estar nun barco pechados, 15 persoas, durante, non sei, 20 días máis ou menos, atopar esa, como esa volta de tuerca de atopar unha cousa diferente, máis poética, que non se quedar como nun rexistro, bueno, non sei, máis documental ao mellor de televisión, non? Que é o que falei un pouco sempre así en algunha entrevista de que non estábamos buscando o método de pesca ou de como traballaban eles, porque de eso sí que hai moito rexistro, senón esa búsqueda do sensorial, do humano e a conexión de pai e fillo. Con los elementos da natureza, ¿no? Claro, o mar, sí. in primis, ¿no? Que está muy presente en toda a película. Tamén hai unas imaxes que reconstruye un pouco l'ambiente del barco como unha instalación, ¿no? Esa parte máis onírica, quizás, ¿no? Que introduce outra parte máis onírica. Sí, sí que sempre tiñamos en mente a hora tamén de construir o guión con Aldara, precisamente, de buscar ese punto de desconexión da realidade en sí, como de estar no barco, e había como certos elementos que tiñamos claros de que tampouco queríamos mostrar cousas de terra naturalmente, desde o porto ou así, queríamos que fose tamén unha viaxe sensorial no barco e non sair dai, tamén para recrear un pouco esta claustrofobia de certo punto que se ten ali, de estar nun barco de 30 metros, 30 días, con 15 persoas, xerar un pouco esa situación. Entón, dándolle voltas a ver como podíamos atopar o camiño, ocorreusenos esta especie de lugar simbólico, onírico, que era un pouco o encontro dos dous mundos, que foi un pouco recrear este camarote no que el soña realmente cando se pon a dormir no barco, tamén neste punto que quixemos traballar como de unha delgada unha fina línea da sensación de perigo e tranquilidade, non? De poder descansar, pero a veces que estar en alerta. Entón, quixemos darlle un pouco de tono especial a eso e xuntalo un pouco unha especie de ponte de mando, casi como un plató de realización, en certo modo. Entón é como se estuéramos fabricando a propia película aí nese plató, un pouco ese guiño aí. Sí. E ademais, a parte da poesía que citabas, o diseño sonoro do filme tamén é moi especial, tamén chama sempre esa dirección desa parte onírica, hipnótica, ¿no? Pareceme moi interesante, a banda sonora, o diseño sonoro en xeral de todo o filme. Sí, aí foi un traballo moi bo dun amigo meu, Anxo, amigo meu desde a infancia máis desde o punto cero, de Burela. El é un gran produtor musical, está marcado en moitos proxectos que están tendo bastante éxito en España e levamos colaborando así en diferentes proxectos experimentais tamén, desde que éramos adolescentes. E, pareceume adecuado chamalo el e depositar toda a confianza que el desarrollara un pouco ese espazo sonoro que tamén era difícil atopar o punto porque no barco era esta sensación tamén dunha cousa como moi sonora, moi especial respecto ao motor, ao mar, os traballos, o ruido dos traballos, non? E era difícil chegar a un punto como máxico, non? De conseguir esa cousa entre a música, non? E o espazo sonoro como do propio barco. E, creo que se conseguiu tamén esa cousa hipnótica da navegación, que a traballamos moi ben. E, chegamos a un punto que eu, polo que respecta a ese espazo sonoro, quedei encantado e que, deulle moito corpo á película. E é un filme tamén que ten certa conexión cun cineasta que gravou moito o mar, neste caso en Bretaña, Jan Epstein, que tamén ti és moi fan de ese cineasta, e traballaches tamén un videoensayo, que gañou un premio María Luz Morales por videoensayo. Fálame desta conexión co teu traballo, co traballo de Epstein e do videoensayo tamén. Con Epstein, pois, que dicir, o sea, sonaría un pouco raro poder comparar o meu traballo co del, pero
pero bueno, sí que a súa búsqueda desto que chamou el os poemas bretóns, que foi esta incursión nas illas da Bretaña francesa, bueno, son unha beleza inabarcable, eu creo que se podría dicir así, son unhas películas fermosísimas en canto ao traballo que fixo plástico, das imaxes que sacou do mar, da terra, das illas, o traballo que fixo cos habitantes dali das illas, que moitos eran mariñeiros, agricultores, bueno, sensacional. Entón, sí que, bueno, e o que fixo nos anos que o fixo, como principios do século XX, esas imaxes tan fermosas, con uns medios tan limitados, pareceme, bueno, asombroso. E dai que naceu tamén, a cabalo de ir facendo a película, de tamén visitar imaxes das súas películas, algún ensaio escrito que había, teño certa conexión con Nicole Brenez, que é unha experta no seu traballo e, bueno, unha experta no cinema europeo e mundial, e, bueno, por aí que me foi interesando a raíz tamén de coñecer estas cousas e pareceume, bueno, que foron medrando os intereses e, bueno, desarrollouse un pouco a cabalo o videoensaio e a película e, bueno, pareceume un momento como ideal tamén de facer esa bifurcación a nivel, bueno, do seu traballo e o meu, que tiña aí certas conexións, tamén había achegamentos casi como da poesía de Manuel Antonio que tamén reverberaban como no seu traballo, incluso, bueno, era un mar de conexións que, bueno, pareceume sensacional, é o momento perfecto, ademais. Ti tamén te encargas da creación audiovisual en directo de Baiuca. Fálame un pouco desta outra faceta que tes. Sí, bueno, principalmente, cando, bueno, evidentemente os procesos das películas son longos, ben o sabes, e, bueno, mentres tanto, claro, hai que estar tamén en paralelo buscando outros traballos e xa levo moitos anos currando con Baiuca neste caso, aínda que, bueno, tamén colaborei con outras bandas e en diferentes formatos, videoclips e de todo. Pero sí que, bueno, principalmente e máis coñecido é o meu traballo con Baiuca, que xa levamos como desde o 2017, 2018. E, bueno, nada, un traballo moi emocionante, moi vibrante, tamén de moito desgaste a nivel, bueno, eso, viaxes, porque son moitos concertos ao ano, pero, bueno, moi boa conexión tamén con Alex, que é o líder de Baiuca, que desde o minuto 1 tamén tivemos moi boa relación a nivel, bueno, persoal e artístico tamén, foi unha conexión moi boa, entón casi, como dicen os xogadores de fútbol, cunha mirada sabe o que lle vai pasar o balón ao dianteiro, un pouco así, non? Eu xa sei un pouco o que quere el para cando estamos desarrollando os discos ou a arte visual, e el tamén sabe por onde poden ir os camiños conmigo, entón, bueno, temos unha certa relación de confianza e, bueno, aí se van desarrollando estes proxectos que xa vamos polo terceiro disco, bueno, máis traballos entre medias e espero que siga no futuro. Falábamos ao principio que ti estás agora en plena distribución, fomos ficando sós, o teu último proxecto documental, pero estás xa traballando noutros proxectos ou tes ideas en desenvolvemento? Bueno, como película como tal non hai nada así como moi marcado, hai como ideas vagas, pero sin sentarme todavía a diseñar nada que seña como un guión, máis que, bueno, ter as ideas aí pululando. E nada, bueno, é o que che digo, moito traballo con Baiuca, outros videoclips, bueno, formatos audiovisuais de todo tipo que van aparecendo. Tamén estamos como sacando adiante, bueno, retomando de alguna forma unha mostra de cinema que facemos en Burela, Ultramar, que naceu no 2018 e tuvo aí un tempo de estancamento e agora estamos intentando levantar outra vez, bueno, para darlle pulo, entón tamén nos ten ocupados esa parte de reactivación, bueno, non sei, meténdome en berenjenales de todo tipo sempre que me chaman, deixome levar. Moi ben, pois non temos máis tempo a disposición, pero xa sabes que cando tes máis novidades sobre outros proxectos nos que estás a traballar, sempre Cinefilia é a túa casa, aínda que se seguirás vivindo en Ourense, aínda máis fácil quedar, pero se non tamén é igual, Bueno, nada. Sempre a Cinefilia estamos abertos tamén a outros tipos de formatos que non sexan só audiovisual, sempre o audiovisual abarca moitos xéneros, moitas formas e moitos puntos de vista e miradas. Pois nada, moitas grazas por invitarme. Grazas. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!